A violencia de xénero non entende de idade. Por iso nos preguntamos que ocorre nas mulleres maiores no mundo rural. Mulleres esquecidas, que se cadra sofren máis discriminación por ser mulleres, pola idade, en algúns casos por ser dependentes. O maltrato non só son os golpes. Frases como "non serves para nada, és unha vella inútil". Os insultos, a chantaxe e os berros son violencia psicolóxica, sempre. Por amor non se pode aguantar calquera cousa. As relacións sexuais no matrimonio son un deber, aínda que non queiramos ou non gocemos. Iso é violencia. Cando o marido se xubila aínda controla máis a súa muller. Isto tamén é violencia. Señor, a súa muller non é súa. Cantas mulleres pasan máis de 30 ou 40 anos silenciadas pensando que esta vida é normal. A estas mulleres, a nós, educáronos na resignación. O que pasa na casa non se airea, e se se fai é unha vergoña. Calar e non falar. Nin a familia, nin as amigas, e moito menos denunciar. No matrimonio non hai que perdoalo todo. A gran maioría de nós traballamos na casa, no negocio familiar e no campo. E, ademais, facemos de coidadoras. E quen coida de nós? Pero non somos titulares e non cotizamos, ou fixémolo pouco tempo polo que a nosa pensión é moi baixa, o que non nos permite facer fronte ás nosas necesidades, e moito menos permitirnos unha residencia. Dependemos do home. Ás veces, nosos fillos e fillas xustifican a conduta do pai por ser doutra época. Todas as persoas somos responsables de permitir esta violencia. Non somos unhas coitadiñas que facemos a vosa comida favorita. Somos mulleres fortes, sabias e superviventes. Pregúntome, por que hai tantas viúvas que se senten liberadas? Xa está ben. A estas alturas precisamos visibilizar o problema e atallalo. Nunca é tarde. Nunca.